Arland Sanders suspirou, outra porta de restaurante pechouse ante a súa cara esperanzada. Con delicadeza, volveu colocar o seu recipiente de mostra, cheo das súas famosas hamburguesas vegetarianas de feixón, na súa bella mochila. Este foi o 100º rexeitamento, un sabor amargo familiar que acompañaba o aroma da súa receita coidadosamente elaborada. O seu bello coche, un fiel compañeiro, luxía polas estradas empoeiradas, levando non só a Arland senón tamén un soño nos seus asentos descoloridos. Pasou perfeccionando a súa hamburguesa especial de feixóns, convencido de que o seu sabor substancioso deleitaría a todos. Pero convencer os escépticos propietarios de restaurantes resultou ser unha viaxe accidentada e interminable. Arland, un home de rostro amable cun brillo decidido nos ollos, a miúdo comezaba a súa presentación cun sorriso cálido. «Proba isto, amigo», dicía, estendendo unha hamburguesa recén cociñada. «Está feita con amor e unha mestura secreta de ervas». A maioría dos propietarios mirábanlle con sospeita, demasiado ocupados ou demasiado aferrados aos seus costumes. «Parece interesante, pero o noso menú está completo», desbotou un home brusco, afastándoo. «A xente quere carne, non hamburguesas de feixón», declarou outro, apenas probando. Non, era un pequeno peso no seu corazón, pero Arland negouse a deixar que esmagase o seu espírito. Lembrou a súa querida esposa, Claudia, dicíndolle: «Arland, a túa receita é un agasallo. Non deixes que unhas cantas portas pechadas te deteñan». A esas súas palabras foron como combustible para a súa alma cansada, empurrando o máis alá do esgotamento. O eses seus aforos diminuíron, os sinais de tráfico difuminábanse nun fluxo continuo de cidades descoñecidas. Ás veces dormía no seu coche, ás veces en moteles baratos, sempre coa súa preciosa receita preto. Era un home maior, pero a súa paixón ardía máis que nunca, iluminando o seu camiño cara adiante. Unha noite, despois de outro día de interminables rexeitamentos, Arland entrou nunha pequena e tranquila cidade. O restaurante ali, chamado O Descanso da Estrada, parecía tan canso como el, cun letreiro de neón parpadeante. Esta sería a súa milésima tentativa, ou quizais a milésima primeira. Entrou, o timbre sobre a porta tilintou suavemente, revelando unha camareira solitaria e fatigada limpando os mostradores. «Desculpe, señora», comezou Arland, coa voz rouca pola longa viaxe. «O propietario está por aquí. Teño algo especial que mostrarlles». A propietaria, unha muller chamada Clara, saíu da cociña, secando as mans no seu mandil. Mirou a Arland, a súa expresión cansada pero curiosa. «Que podo facer por vostede, señor?», preguntou, a súa voz sorprendentemente suave. Arland explicou a súa hamburguesa de feixón, a súa voz recuperou a súa habitual paixón e convicción. Cociñou unha fornada fresca ali mesmo na súa pequena prancha, o aroma tentador enchendo o restaurante. Clara observaba, cun lixeiro sorriso nos beizos, o seu interese claramente espertado. Deu un bocado, os seus ollos abríronse lixeiramente con sorpresa e deleite. «Isto é realmente algo, señor», murmurou, dando outro bocado con entusiasmo. «É diferente, pero delicioso. Nunca antes probar algo así». O corazón de Arland saltou de alegría e alivio. «Vámolo probar», anunciou Clara, cunha nova faísca nos seus ollos cansos. «Poñámolo no menú como especial. A xente sempre busca algo novo». Arland non podía crer o que escoitaba. Por fin. O seu primeiro contrato, un pequeno acordo de apretón de mans, pareceu máis grande que calquera gran negocio. O ese clientes de O Descanso da Estrada adoraban as hamburguesas de feixón, e pronto, a noticia sobre o delicioso prato novo comezou a espallarse. Arland, agora máis bello e sabio, non detivo a súa viaxe ali. Seguiu conducindo, seguindo compartindo a súa receita especial con máis restaurantes. O camiño aínda tiña os seus baches escaseza de ingredientes, novos competidores, críticas malas ocasionais que puñan a proba a súa determinación. Pero agora, Arland sabía como xestionar iso con experiencia e sabedoría. Aprendera que cada bache era só unha parte da viaxe, non unha razón para deter o seu progreso. Adaptouse, mellorou os seus métodos e perseverou a través de cada desafío. Finalmente, a súa receita de hamburguesa de feixón vegetariana converteuse nunha das favoritas en todo o país, testemunho do seu espírito e visión inquebrantables. Construíu un legado non só cunha receita deliciosa, senón cunha fe inquebrantable no seu soño. A súa historia resoou coa sabedoría do camiño aberto, unha poderosa lección para todos nós. A vida é verdadeiramente un camiño con baches, moi similar á longa e desafiante viaxe de Arland. Estes desafíos non están destinados a descarrilarnos, senón a ensinarnos resistencia e determinación nas nosas buscas. Igual que conducir por un camiño accidentado, debemos conducir con firmeza, manter o noso foco e seguir adiante con propósito. Se a increíble viaxe de Arland Sanders te inspirou a seguir adiante, subscríbete a Galicia en Lepo para máis historias lendarias. Gústame se aplicarás esta lección hoxe, e comenta que historia famosa deberíamos compartir despois.